Mantense a alerta por seca na conca do río Lérez. O Concello de Pontevedra calcula que se non chove antes do 24 de agosto será necesario recorrer as reservas do encoro do Pontillón do Castro para garantir o suministro de auga. Estímase que estas reservas poderían durar uns 15 días. Que tal? Moi boa noite. Este foi o escenario presentado na reunión convocada por Augas de Galicia con todos os concellos que se abastecen do Lérez. Un encontro no que se volveu poñer sobre a mesa a creación dunha mancomunidade para xestionar a auga. De seguido ampliamos antes titulares. Detido un veciño de Sanxenxo por lesións graves ao menor tras unha pelexa na zona de ocio do Porto Deportivo. O rapaz foi atendido nun centro hospitalario coa mandíbula rota. Todo listo en Vilagarcía para a festa da auga. 58 efectivos da Policía Local e Emerxencias interveñen no dispositivo especial deseñado polo Concello para esta fin de semana. Bodegas Martín Codax prepárase para iniciar a vendima entre o 19 e o 21 de agosto. De confirmarse esta data, sería o inicio de vendima máis temperán da historia da adega. A quinta edición de Gastromar encherá a Ribeira de sabores. A cita será entre o 20 e o 23 de agosto. Ademais das degustacións, haberá obradoiros infantís e exhibicións de cociña. O sábado 22 de agosto na praia de Carragueiros celebrarase a travesía a nado Illa da Bensa. A cita está organizada polo Club Natación Boiro e nela agárdase unha participación próxima aos 180 nadadores. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos a información sobre a reunión mantida entre Augas de Galicia e os concellos que se abastecen do río Lérez. Pontevedra moi pendente das previsións meteorolóxicas. De se chove ou non nos vindeiros días dependerán os pasos a seguir no marco da alerta por seca activada esta semana polo baixo caudal do río Lérez. Segundo os cálculos do Concello Pontevedrés, se antes do 24 de agosto non chove, sería necesario recorrer as reservas do encoro do Pontillón do Castro para garantir o subministro de auga aos concellos que se abastecen do Lérez. Ademais de Pontevedra, Son Bueu, Poio, Sanxenxo, Marín, Vilaboa e Ponte Caldelas, pro polígono da Reigosa. Actualmente o encoro está entre 80 e 85% do seu nivel e tendo en conta ademais o aumento da poboación durante o verán, estímase que estas reservas poderían durar uns 15 días. Polo de momento, o caudal do Lérez non presenta oscilacións considerables. Ademais, mantéñense as medidas para diminuir o gasto de auga potable en usos non imprescindibles, como a prohibición de lavado de coches, enchido de piscinas ou baldeos de rúas. Este foi o escenario que se puxo sobre a mesa na reunión convocada por Augas de Galicia cos concellos afectados. Un encontro no que tamén se decidiu crear unha comisión xestora para avanzar na creación dunha mancomunidade da auga para xestionar este recurso. Calculamos que na semana do 24 de agosto tería que chover algo para poder manter o bombeo. Se non chove ou o caudal sigue baixando nas mesmas porcentaxes, pois aí habería que tomar a decisión de recurrir ao Pontillón do Castro, que si efectivamente hai unha figura administrativa que deba xestionar a concesión de augas do Lérez colectivamente entre os concellos afectados, se fai de maneira racional e se atenden ás infraestructuras que pagaron os veciños de Pontevedra e o servizo da auga para os veciños de Pontevedra non encarece, estamos perfectamente de acordo e a favor de que se faga. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
A pasada tarde rexistrábase un incendio forestal en Moldes, na parroquia ribeirense de Oleiros, que obrigou a cortar a estrada AC302 ao seu paso por este núcleo. O lume rexistrado á altura do quilómetro 5 afectou a unha superficie duns 3.000 metros cadrados. Non foi a máis grazas á rápida intervención dos servizos de emerxencia que participaron no operativo de extinción. Ademais dos bombeiros de Boiro e Ribeira, colaboraron efectivos do GAEM e dúas motobombas municipais xunto cos medios aportados polo operativo forestal da Xunta, que despregou 2 axentes forestais, 2 brigadas de distrito, 2 motobombas e unha brigada helitransportada por un helicóptero. Para coordinar as tarefas, desprazáronse tamén á zona varias patrullas da Policía Local e Nacional encargadas de cortar o tráfico e xestionar o dispositivo de seguridade. En Sanxenxo, detido un mozo da vila por lesións graves ao menor tras unha pelexa na zona de ocio do Porto Deportivo a finais do mes de xullo. Na denuncia presentada polo pai da presunta vítima ante a Garda Civil, recóllese que seu fillo estaba cuns amigos cando foi obxecto dunha agresión por parte doutro mozo que se dirixía á zona do aparcadoiro. Mesmo tivo que ser asistido polos servizos sanitarios e trasladado a un centro hospitalario coa mandíbula rota. Como a vítima era turista, resultaron relevantes as xestións realizadas polos seus amigos a través das redes sociais. Así, conseguiron información e facilitaron as primeiras pistas para identificar o presunto agresor. As pesquisas realizadas polo equipo de investigación de Sanxenxo lograron identificalo, tendo en conta ademais que xa se vira envolto nun episodio semellante ao verán pasado. Trala a súa localización, procedeuse á detención. Agora está pendente de comparecer ante o xulgado de Cambados. 58 efectivos da Policía Local e Emerxencias interveñen no operativo que despregará Vilagarcía nesta fin de semana festiva, marcada pola Festa da Auga. Este persoal verase ademais reforzado cos medios da Policía Nacional e da Garda Civil. Así, durante toda a fin de semana haberá controis de alcolemia e consumo de drogas nas estradas do municipio. O posto de mando operativo porase en marcha o día 15 pola noite en Rabella para atender e coordinar calquera incidencia. Funcionará ata última hora da tarde do día 16. Ademais, repartíronse varias cámaras de vigilancia por toda a zona húmida e a Policía Local estreará un equipo de emisoras con conexión á rede de emerxencias autonómica, que ao non depender da infraestrutura telefónica das operadoras móviles evita problemas de comunicación en situacións de saturación das liñas. 4 patrullas motorizadas da Policía Local actuarán durante a noite do sábado ou domingo e xa o propio día de San Roque serán 30 axentes, 15 de mañá e 15 de tarde os que estean operativos. Pola súa banda, Emerxencias mobilizará pola noite a 11 técnicos sanitarios que se disporán nas zonas onde máis mocidades se concentran nas celebracións previas: Praia da Concha, Explanada Tir e Parque Miguel Hernández. A ambulancia medicalizada contratada polo Concello permanecerá na base de Emerxencias. Ademais, contratouse un equipo de médico e enfermeiro para medicalizar a ambulancia de Protección Civil. A partir das 10 da mañá entrará en funcionamento o posto de socorro na Praza da Peixería e contarase coa intervención de 9 efectivos de emerxencias para a atención de incidencias e primeiros auxilios. Ademais, dende a medianoite do día 15 e ata as 8 da mañá do 16 funcionará na Praza da Segunda República o Punto Lila para informar e prestar atención ás mulleres que o precisen. Reábrese o baño á praia do Campanario en Vilagarcía. Esta mañá o Servizo Galego de Saúde comunicou ao Concello vía telefónica o resultado da contraanálise, que apunta que as augas do areal volven estar en perfectas condicións. Recordemos que o baño na praia de Bamio fora prohibido o mércores desta semana, despois de que se coñeceran os resultados dunhas análises realizadas o luns día 10. Estas probas detectaran niveis de E. coli superiores aos permitidos, polo que se tomara a decisión de pechar o areal de xeito temporal. Dende Rabella explican que a día de hoxe carecen aínda da notificación oficial destes datos, que soen tardar varios días en recibirse, razón pola cal, neste caso, o aviso foi transmitido vía telefónica para axilizar o procedemento. Deste xeito evítase o prexuízo que suporía manter pechado un areal máis tempo do necesario, especialmente en época de calor extrema e cunha longa fin de semana festiva de por medio. Malia todo, aseguran que dende o Concello continuarase insistindo a Xunta de Galicia en que é necesario modificar o protocolo para que os resultados das analíticas non tarden 2 ou máis días en chegar, como acontece actualmente.
O Concello de Noia avanza na dotación de saneamento no municipio. A Brigada Municipal está a executar unha actuación complementaria no núcleo de Auga Levada para dotar deste servizo a todas as vivendas da zona. Hai algo máis dun ano, o Concello de Noia adxudicaba unha primeira actuación de saneamento no núcleo de Auga Levada que permitiu canalizar ao redor do 25% das vivendas. Con esta nova obra executada pola Brigada Municipal preténdese completar a infraestrutura coa instalación dunha tubaxe duns 150 metros na marxe inferior da aldea, conectando as vivendas que faltaban. O obxectivo é completar o saneamento neste núcleo e seguir a avanzar na dotación de servizos básicos en todo o municipio. Saneamento son obras que non se ven, me refiro a veces ao que é votos, dan máis votos ás farolas que o saneamento, pero hai que ser responsable. E esta parte de ser un goberno que fai dinamización e festas, que creo que está xente moi contenta, temos a responsabilidade de actuar noutros campos, como que dixen antes, de facer un polígono industrial, de traballar no saneamento e de traballar en cousas que nos van a facer ser unha vila moitísimo mellor no futuro. É unha carreira de fondo. Cambiar o saneamento de toda a Noia non é cuestión dun ano, nin de dous, nin de tres, pero é cuestión de plantearse en serio, poñer un punto de inflexión e decir a partir de agora vamos a traballar todos neste camiño. E iso é importante. Dende o Concello destacaron tamén a importancia de ter reforzado a Brigada de Obras, o que permite responder con maior axilidade ás necesidades da veciñanza en materia de servizos públicos. A Deputación de Pontevedra aproba axudas por valor de 700.000 euros para case 600 clubs deportivos da provincia. Son cartos dirixidos a entidades que participan en competicións federadas de ámbito inferior ao estatal. A contía aprobada este ano é de 50.000 euros máis que no 2025. Trátase de clubs de diferentes modalidades deportivas, dende fútbol a balonmán, pasando por pádel, xadrez, billar ou automobilismo. Aprobamos, por un lado, 640.000 euros para 570 clubes deportivos de 60 concellos que participan en competicións do ámbito inferior ao estatal. Reciben entre 220 euros e 3.000 euros. E logo, 60.000 euros para os clubes deportivos que militan en preferente desta provincia, que son 13 en total de 10 concellos. As contías van entre os 3.000 e os 6.000 euros. Así que seguimos situando deste xeito a nosa provincia na vanguarda do deporte con feitos e que traducimos en enviar recursos. Falámoslles agora de obras. O Executivo rianxeiro veu desenvolvendo nos últimos días os traballos de renovación do firme da estrada DP7201 o seu paso polo núcleo de Rianxiño, concretamente dende o cruce coa estrada DP3301 ata o Instituto Félix Muriel. O firme do vial presentaba un estado de deterioro importante, o ter que soportar unha alta densidade de tráfico. Nos próximos meses faránse novas actuacións nesta zona para darlle continuidade aos traballos ata a Rúa Rinló. O inicio da vendima adiántase na denominación de orixe Rías Baixas. Na comarca do Salnés, Adegas Martín Codax anunciou que se prepara para comezar a recollida da uva entre o 19 e o 21 de agosto. Aínda que a data definitiva dependerá dos últimos controis de maduración, de confirmarse esta previsión será o inicio de vendima máis temperán da historia da adega. Comparando o promedio dos últimos 10 anos, o adianto achegaríase xa ás 3 semanas. Dende o Departamento Técnico da adega apuntan que esta evolución responde ao incremento das temperaturas e a aceleración do ciclo vexetativo da vide. En canto á calidade, aseguran dende Martín Codax que os primeiros datos apuntan a unha boa maduración e unha acidez equilibrada. No que se refire á cantidade, a cooperativa cambadesa calcula unha produción aproximadamente un 20% inferior á do ano pasado, en niveis similares aos de 2024. Un dos principais factores de preocupación é o estrés hídrico. A falta de chuvias prevista para os vindeiros días podería reducir o peso final da uva e facer que a produción se sitúe incluso por debaixo da estimación actual. Así as cousas, a pesares da menor produción do viñedo, Bodegas Martín Codax prevé que as entradas totais de uva en adegas sexan similares ás do ano pasado, grazas á entrada en produción de novas plantacións propias, o crecemento das superficies dos socios e a renovación e ampliación dos contratos con viticultores colaboradores. Segundo apuntan dende a cooperativa, firmaron ou renovaron 93 contratos de suministro de uva correspondentes a unhas 40 hectáreas por un período de 3 anos e por un prezo medio de 1,72 euros por kilo de uva.
Pausa para publicidade, voltamos de contado. A campaña Un alento de vida da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue fixo separada en Vila García. Unha unidade móvil estivo durante toda a xornada na explanada do auditorio para atender os doantes que se achegaron para aportar o seu grande área. Dende Ados recordan que son precisas 400 doazóns diarias para garantir a actividade asistencial nos hospitais de Galicia. Que os enfermos non se van de vacacións, que necesitamos 400 donaciones diarias para poder asistir y mantener la asistencia sanitaria en todos los hospitales de Galicia, y que es muy importante porque sin la ayuda solidaria de todas las personas, pues a los enfermos pues no podrían continuar con una esperanza de vida y una vida lo más normal posible, ¿no? O ano pasado os datos desta cidade que foron por riba 2.500 persoas que doaron sangre no 2025, eso nos sitúa por riba da media tanto de Galicia como de España. Eso quere decir pois que Vila García, como decía, é unha cidade comprometida con todas as causas e coa saúde tamén. Os sabores do mar chegarán a Ribeira na quinta edición de Gastromar, que se desenvolverá do 20 ao 23 de agosto na Praza de España. A cita organizada pola Asociación de Empresarios conta coa colaboración das confrarías de Ribeira e Aguiño e diferentes empresas e administracións como Xunta e Concello. Peixe e marisco do máis variado protagonizan a quinta edición da Feira Gastromar, que arrancará en Ribeira o xoves 20 de agosto. Durante 4 xornadas, veciños e visitantes poderán elixir entre navallas, ameixas, lirios, sardiñas e demais variedades con gran peso nas lonxas de Ribeira e Aguiño. A verdade que estamos moi contentos, os meus socios igual e o sector pesquero igual, de que se vayan promocionando, non son promocionando, non sabemos que son produtos que son unha delicatez, como é o camarón, a ameixa, a navalla, o pulpo, o lirio, sardiña. Bueno, podíamos nombrar cantidad de especies que temos no mar, que son todas, pero bueno, xa che digo que a verdad que estamos moi contentos que esta quinta edición que nos sigamos tirando a que volvamos para o ano que ven. Con peixe, con marisco, kilómetro cero, daqui de Ribeira, da nosa casa, de unha extraordinaria calidade, como decía o patrón maior, delicatesen, de aquí, con ese lirio que temos ademais con marca propia, lirio de Ribeira, con sardiña, con camarón, ameixa, pulpo, mexillón, en fin, con moitísimos produtos que salen pois da nosa praza de abastos, que salen da nosa lonxa, que salen comercializan tamén nas nosas cofradías, que son parte dese motor económico do sector do mar en Ribeira, e a quen eu quero agradecer pois o traballo que se fai, non? Ademais dos postos gastronómicos, haberá obradoiros para nenos, exhibicións de cociña e unha xornada especial para os maiores, na que a organización convidará aos usuarios da Gadea e da Residencia da Terceira Idade a unha degustación. Este ano vamos a empezar o jueves día 20 pola tarde, a partir das 8 da tarde, e continuaremos viernes, sábado e domingo. Entonces tamén o que queremos é desde a asociación dedicarlle unha jornada pois aos maiores, no cual se lle trasladamos invitacións tanto aos da Gadea como a residencia de aquí, para que si se poden organizar, para que pasen o domingo pola tarde pois a degustar tamén de todos estes produtos que vamos a levar a cabo ali. Por a miña parte tamén temos previsto que os rapaces que nos visiten un show cooking, tanto que sería o domingo sobre as 10:30, e para os maiores outros 2 show cooking, non? Teremos tamén obradoiros para os rapaces, onde llevamos a enseñar como é as especies todas que hai aquí na costa daqui e os produtos que se pescan e se venden na Praza de Abastos. En ese sentido, desde o jueves pola tarde, domingo de mañán, sábado de mañán e viernes de mañán tamén. Nesta edición, a Asociación de Empresarios pretende implicar tamén ao comercio local, polo que se celebrará un sorteo de vales de compra por valor total de 500 euros entre os asistentes á feira. A Praza do Centenario de Ribeira acollerá ata o 21 de agosto unha exposición sobre os proxectos cofinanciados en Galicia a través de fondos europeos. Trátase dunha mostra itinerante promovida pola Consellería de Facenda e Administración Pública, composta por unha vintena de paneis informativos repartidos en 5 estruturas. A través delas, o visitante pode facer un repaso polo desenvolvemento experimentado por Galicia nas últimas décadas con motivo destes programas europeos e as oportunidades
oportunidades de financiamento que ofrecen. Céntranse en diversos ámbitos como as infraestructuras, a formación ou o emprego, entre outros. Xa está en marcha a Feira do Comercio do Mar de Cambados, a Feira de Oportunidades do Comercio Local do municipio. Ata o domingo 16 de agosto, 21 postos, 14 deles da vila, trasladan o seu xénero ata o Paseo da Calzada. Neles poden atopar calzado, textil, fogar, complementos ou alimentación, todo con importantes descontos. Ademais, o Club de Ximnasia Rítmica Gran GT volveu instalar no Paseo da Calzada a súa carpa gastronómica. Ali ofrecen todo tipo de mariscos, empanadas e outros pratos pensados para toda a familia. Todo o recadado destinarase a financiar os gastos das actividades do club e das súas ximnastas. Fai que se mova o comercio, denos a conocer moito máis. Bueno, estamos con 21 postos, este ano levamos tamén un poquinho a marca multisectorial. E vemos xa que está o Paseo da Calzada prácticamente ateigado de xente, con colas para mercar, con grandes descontos e, bueno, trátase tamén de impulsar o comercio local cambadés, dinamizalo e atraer visitantes nunha fin de semana como esta na que hai moitísimas actividades na nosa vila. Poñer en valor a labor que fai a Asociación Cambados Zona Centro, ese apoio ao comercio local, ao comercio de proximidade e, bueno, pues, os nosos autónomos, ¿no? Que, ao final, creo que é importante que esas sinerxias que se xeran cos nosos empresarios, cos nosos comercio, apoiar, animar a xente que veña aquí a acercarse a estas novas oportunidades, a xente de aquí e tamén a xente de fora. E hai que apoiar o comercio local, hai que apoiar os autónomos que son realmente os que xeran empleo neste país. É verdade que é unha oportunidade tanto para os clientes como que non pos comercios que sacan eses stocks que teñen aí e, bueno, aproveitar tamén que estamos no mes de agosto, que hai moito visitante, Multitudinaria sardiñada polo Día do Mariñeiro en Portonovo. A cita reuniu a centos de persoas na contorna da lonxa que non quixeron perder o reparto gratuito de máis de 500 kilos de sardiñas. É o segundo ano que o Concello de Sanxenxo organiza esta cita, dirixida a render homenaxe ao sector do mar. Para acompañar o peixe tamén se repartiu auga ou viño. Ademais, non faltou a ambientación musical con voces de sempre e Portonovo canta. A iniciativa está marcada no programa das festas de San Roque que se prolongarán durante 6 días. Ademais das atraccións no Parque do Espiñeiro e un treito de Rafael Picó, haberá verbenas e celebracións litúrxicas todas as xornadas. Como novidade, o domingo 16 ás 12 da noite poderá gozarse do espectáculo pirotécnico dende a praia de Baltar. Os fogos lanzaránse dende unha plataforma na auga. Ademais, martes 18 de agosto, Día do Can, a programación inclúe a carreira popular Cuarto Memorial Rafael González ás 11 da mañá. O prazo de inscrición continúa aberto. A Escola de Baile El Tomasón celebrará o seu 25 aniversario con varias actividades e mostras. O día 23 terá lugar unha gala no auditorio, mentres que a última fin de semana de agosto desenvolveránse 2 xornadas de salsa na rúa. Máis de medio cento de bailaríns participarán no Festival Salsa na Rúa que se celebrará en Ribeira os días 28 e 29 de agosto. Vai a ser o fin de semana 28 e 29 na Rúa Alcalá Ganiano, onde está a sede da Escola El Tomasón, e, bueno, van a ser talleres de diferentes actividades, de salsa, de bachata, de kizomba zouk, de urban zumba. O obxectivo desta xornada é dar a coñecer a actividade da Escola El Tomasón, así como outras asociacións convidadas, e achegar o baile ao gran público mediante talleres abertos e exhibicións. El festival va a durar 2 días y el objetivo principal es que todas las calles se inunden con talleres de gente deseando aprender. Después también el sábado por la noche tenemos la actuación principal, que es donde nosotras vamos a exhibir nuestras coreografías y donde los invitados también van a poder exhibir sus coreografías, pero lo que más pretendemos es conectar con la gente mediante los talleres que serán el viernes por la tarde y el sábado por la mañana, y también mediante el social, que sería el sábado por la noche, que es un momento para que todos podamos compartir bailes con todos, y es una manera súper divertida y súper dinámica de aprender a bailar y de conocer
gente con la cual compartir este hobby que a nosotras tanto nos gusta. Este año es una característica. Nosotros tenemos 57 artistas. Primera vez que traemos tantos bailarines. Hay 5 escuelas y hay 5 escuelas que vienen de Portugal, Coruña, de Arteixo, de donde más de Valladolid, de Madrid. A fin de semana previa, a entidade organizará tamén unha gala que se celebrará o día 23 ás 8 da tarde no auditorio. Os alumnos da escola exhibirán o seu bo facer a través dunha vintena de bailes dos máis variados estilos. Esta mañá presentábase en Boiro a 9ª travesía a nado Illa da Bensa. A proba, que terá lugar o sábado 22 deste mes de agosto na praia de Carragueiros, está organizada polo Club Natación Boiro. Agárdase unha participación próxima aos 180 nadadores, sumando todas as categorías. Consolidada xa no calendario deportivo oficial da temporada estival, chega unha nova edición e xa van 9 da travesía a nado Illa de Bensa. Organizada polo Club Natación de Boiro, a cita terá lugar o vindeiro sábado 22 de agosto na praia de Carragueiros. A proba forma parte tamén do Circuito Galego de Augas Abertas e contará con 3 percorridos, de 3.500 metros para adultos e máster, 1.000 metros para alevíns e 200 metros para nenos. Tamén incluirá modalidade inclusiva. É a 9ª edición que se fai este ano. Coincide tamén coa 7ª etapa do Circuito Galego de Augas Abertas de Arzúa Ulloa. Faise na praia de Carragueiros. Hai 3 recorridos, un de 3.500 metros que poden nadar persoas adultas, máster, e tamén un de 1.000 metros para a categoría levín e popular, e unha de 200 metros que para categorías de rapaces pequenos. Para o desenvolvemento da proba, o club conta tamén co patrocinio de varias empresas locais, entre elas Gealsa. Nos decimos dende Gealsa, dende Wisí, que apoiar o deporte base contribuye a crear comunidade. E é unha comunidade non só nun único deporte, é unha comunidade na que participan diferentes clubs, nas que se axudan directivas, e iso é o bonito do deporte base en Boiro, non? Agradecer aos patrocinadores e ao Concello e a Gealsa principalmente, porque, bueno, sempre están aí apoiando ao club e poder facer a travesía que sin eles sería prácticamente imposible. Dende o Concello, que tamén colabora na organización desta travesía, fan un chamamento á participación, animando a achegarse ese día á praia de Carragueiros para disfrutar dun evento nun entorno único. Gracias ao Club de Natación que temos en Boiro, estamos moi contentos, moi orgullosos do traballo que están realizando. Cada vez teñen máis nenos e nenas practicando natación no clube, practicando natación aquí en Boiro, e gracias ao traballo incansable de toda a directiva deste clube. As inscricións na proba aínda están abertas, podéndose realizar a través da web de Deporticket. Agárdase unha participación próxima aos 200 nadadores, sumando todas as categorías, dende pequenos a maiores. Falámoslles agora de música, todo preparado en Rianxo para acoller unha nova edición do Rock in Rian. O festival que se desenvolverá hoxe e mañá no Parque de Galicia xunto ao auditorio converterase estes días nun punto de encontro para a música galega. No cartel figuran propostas como Familia Caamaño, Novelouro, Bisayak, de Ninjures ou a orquestra Bravú Xangai, entre outras, configurando así unha programación diversa e con especial presenza da escena musical galega. Durante as dúas xornadas, o Rock in Rian ofrecerá tamén actividades paralelas e propostas destinadas a complementar a programación musical, contribuindo a dinamizar a actividade cultural e social a nivel local e tamén comarcal. Para abrir boca, deixámolos co vídeo musical dun dos artistas convidados que actuará ademais esta mesma noite, Novelouro. O cantante natural de Muros, de 21 anos, converteuse nunha das grandes promesas da escena musical galega, caracterizado por fusionar de maneira innovadora a tradición cos ritmos modernos como o trap, o reggaetón ou a música electrónica. Quedan coa música de Novelouro, voltamos o luns con máis actualidade. Que pasen unha feliz fin de semana. Estou perdendo a cordura e poden vir mí detrás de ti, que ningún será o que fostes, que venanse a mí e te deixas vir.
ti, en ti, en ti. Cuando mi abuela me pregunta qué tal estás, yo digo oye chi, pero no es chi, yeah. A ver si sono puto. Solo espero que llames, que vengas a calmarme os meus males. Eu teño claro que os dos somos iguales, se por eso canto, para que me escuites, venga que non te falo. Solo espero que chames, que vengas a calmarme os meus males. Eu teño claro que os dos somos iguales, se por eso canto, para que me escuites, venga que non te falo. Solo espero que tu amor, tu amor, puto amor, para que me escuite. No hay nada, fuck amor, puto amor.